Javi Torres da Radio Galega en directo no Galicia en Goles. Con que sensación quedas con este punto? Un resultado xusto ou mellor despois dese empate, esos bons minutos o Depor mereceu máis? Con que sensación te quedas? Bueno, boas noites a todos. Bueno, creo que primeiro que se viu un partido extremadamente igualado, non? Con alternativas, bueno, con Córdoba que na primeira parte que a presión alta nos facía bueno, pois ter problemas e nos obligaba a xogar moitas veces a ese 3-3 que deixaban arriba porque emparexaban no resto, daquela, bueno, pois nos obligaba a xogar con balóns longos e nesa situación creo que na primeira parte a sensación era que ele estaba máis cerca de xerar situacións, algún a balón parado. Nós tuvemos algunha, sobre todo algunha contra, creo que nos faltou un pouquiño de precisión na primeira parte para enlazar algunha contra boa tendo espacios porque, bueno, pois o Córdoba é un equipo que xoga ben o fútbol, pero que bueno, pois lle gusta un partido onde haya moita transición e aí nós tamén nos manexamos ben. Na primeira parte pois hubo algunha situación que, bueno, con un poquinho máis de precisión podíamos bueno, pois ter algunha situación clara. Creo que pois na segunda parte creo que incluso nos entramos ben na segunda parte, ben o gol, bueno, creo que a reacción do equipo foi excelente, creo que si ese ambiente que se viu en Riazor despois co empate, despois con eses minutos con ese esforzo dos xogadores por xerar situacións, por apretar un rival que con balón é moi bon, bueno, pois creo que me deixa satisfeito. Non conseguimos outros puntos, pero creo que se algunha vez ou se me quero deixar puntos polo camiño, que sea así, non? Que sea con esa intención do equipo, de querer, dese esforzo, ese fútbol, porque creo que na segunda parte entramos, aparte, creo que polas dúas bandas, tanto pola izquierda con Yere e con Obra, como na dereita con Mella e con Ximo, e ao final, bueno, pois creo que é un partido de moitas alternativas, pois se salda con empate a un, que creo que non deixa de ser satisfeito a ningún dos dous, porque somos dous equipos que buscamos e que hoxe tamén buscamos a victoria, pero como digo, sempre que se empata, pois ao final tes que valorar os puntos, sumar un punto máis, sabendo que o camiño creo que é o correcto e o certo, non? Hola, mister Adrián Menéndez, estamos en directo en Radio Marca Coruña. Dicías agora que un punto, non sei se suficiente pensando nas expectativas do equipo de aquí a final de temporada, non sei se queda curto ou se é suficiente este punto. Pero que eu non valoro os puntos polas expectativas ou non, é dicir, disputamos 3 puntos entre o Córdoba e nós, os dous queremos os 3, os dous seguro que non levamos os 3, e daquela, bueno, pois aí empeza pois o partido, no partido pois creo que as alternativas que hai no partido fan que ti poidas valorar cal é o fútbol que propón o equipo, cal é o fútbol cando ten balón, cando non ten balón, cal é un pouco a reacción máis emocional do equipo cando encaixa un gol e non se ven abaixo e tal. É que ao final queremos 3 puntos, sí, lóxicamente, pero bueno, temos son 40 puntos, temos que seguir e agora pues, pensar no seguinte partido, pero realmente cando digo que só penso no Córdoba e que non penso en que cando ganamos ou cando non ganamos é real. Eu agora estou pensando en evaluar o partido. Non penso se o punto é suficiente para as expectativas do equipo ou non, porque creo que as expectativas iránse vendo co paso das xornadas, e creo que ahora o único que temos que pensar é no partido do Castellón, e veremos outro melón por abrir. Os partidos en segunda son melóns que hai que abrilos, e unha vez que os abres pois hai que todos hai unha extremada igualdade en casi todos os partidos. Bueno, sabemos que un rival como un equipo como Racing Santander, que vai líder, pasa 8 partidos sin gañar, eso en calquera outra categoría é difícil que o líder pase 8 partidos seguidos sin gañar, que o Almería leve ahora 8 partidos sin gañar. Bueno, creo que eso hai que valorar eso, esas rachas dos equipos grandes da categoría, pois hai que valorar os partidos según o que pasa no partido, máis alá das expectativas, porque creo que non me leva a ningún sitio eso, non?
¿Qué tal, Óscar? Buenas noites. Adrián Candal, Carrusel Deportivo Coruña en directo. Más allá de partidos meritorios, este lo es, el anterior en casa también lo es, pero no es una casualidad, ¿no?, que hayan sido solo 4 victorias en todo el curso en Riazor. Desde logo é un dato decepcionante, ¿no?, de partida para toda esta gente que hoy ha apoyado al equipo. Sempre que non se gana os xogadores, o adestrador, o corpo técnico, todos hai unha certa decepción, porque os partidos, como decía antes, xoganse para gañalos, non se xogan para empatalos, pero o rival tamén xoga para gañalos, e cando os dous fan méritos, pois ao final, bueno, pois se reparte un punto para cada un. Que estou satisfeito co punto? Non, eu quería os 3, lóxicamente, pero ao final non os teño que valer o punto, e mañán no adestramento pois poñer en valor o que fixemos vale, o que fixemos ben, creo que é máis constructivo para nós e para que o equipo mellore, que saber se o punto nos vai a levar a conseguir algo ou non. É dicir, creo que o máis importante é construir en base ao que se fai, non? A como encaramos os partidos, como atacamos, como defendemos, como reaccionamos, como atacamos co balón parado, como defendemos. Creo que é máis importante sacar as conclusións do positivo e negativo que haya deso, que o feito de que, oye, que só levamos 4, creo que o seu equipo fixo un moi bo partido e non gañamos. Bueno, pois, que casualidade? Pois non me supoño que non, se non houbera unha acción na que se fai o 2-1, diríamos que, bueno, que xa gañamos, xa quitamos ese peso de encima. Non, creo que o partido nos os preparamos desde os comportamientos que queremos ter, desde o rendimento que queremos ter, e depois o partido pasan moitas cousas, pode ser a favor ou pode ser en contra, non? Hai partidos seguramente que gañamos, que igual fixemos menos méritos ou menos bagaje ofensivo do que fixemos hoxe. Bueno, pois o fútbol non agora, é o fútbol sempre. Boas, míster Xurxo Gómez de Riazor. Nos últimos partidos estamos vendo un Depor un pouquiño máis pausado, que tiña máis balón. Hoxe volvemos a ver ese Depor máis eléctrico. Obviamente, había diante un rival que propoñía outras cousas, que iba a presionar alto, que che concedía menos tempo, menos espacio, pero non sei se no plan de partido inicial a idea era ter un pouquiño máis control, ou esa idea de volta, sobre todo a primeira metade, era máis o que quería o Córdoba. Creo que xa contestache ti a pregunta. O sea, nós evidentemente queremos cando temos o balón ter pausa no inicio para ter seguridade, para levar o balón con esa pausa e con ese control pois a zona de ataque, e a partir de aí pois ser capaces de aumentar a velocidade e demais, non? Pero que o Córdoba non nos deixaba, porque o Córdoba iba sempre hacia diante na presión, daquela non che dá tempo, non? Cando o rival continuamente vai hacia diante na presión, che obliga ou ven a xogar as espaldas da línea de presión, e nos, se analizamos o partido por dentro, eles trataban de igualarnos, e daquela nos facía falta un xogador máis aí por dentro, tratamos de correxirlo no descanso, modificando a posición de algún xogador, para que tuéramos por dentro algunha outra opción, pero que cando o rival sempre vai hacia diante, sempre te obliga a ser máis rápido na toma de decisión, e a toma de decisión no inicio sempre vas a máis seguridade, co cual vas dando pases hacia atrás e vais acercando ao porteiro, e daquela rival vais estando máis arriba, non? Bueno, pois aí foi un pouco o partido que propuxo o Córdoba, non? Que ir continuamente hacia diante na presión para que non tuéramos esa pausa, para que non fóramos capaces de construir, e a partir de aí ter que xogar sobre balóns máis longos. E o partido, bueno, pois non foi así por casualidade, foi así porque o rival tamén propón outras cousas diferentes. Evidentemente, iso ten un risco, non? Senón todos os rivales propoñerían o mismo. O risco é que moitas veces na línea de atrás pois estaban 3 para 3, o risco é que nos facemos un gol nunha situación de transición cando teñen que facer correr a súa línea defensiva para atrás. Claro, é dicir, o fútbol, se ti axustas por un lado, pois a mellor desaxustas por outro, é cuestión non só de gustos, sino de comportamentos que teñen os futbolistas, de comportamentos que ten o equipo, de automatismos que ten o equipo. En este caso, o Córdoba non nos permitía, de feito, casi hoxe non fixemos a ida de 3. Eso xo bichedes, non, para que nadie o analice despois, non é que non quixéramos facer saída de 3, é que non nos daba tempo a que José se metese na línea de 3 porque o Córdoba iba aprendendo de un en un. Bueno, pois ese é o partido que vemos desde abaixo, non? O partido que vamos desmenuzando desde abaixo, que desmenuzamos xa antes, non? Sabíamos que eso podía pasar, non? E tamén sabíamos que a mellor resolución estaba nas costas da súa línea defensiva. Creo que foi na primeira parte as opcións que tuvemos foi nesa opción. Eu me quedo máis con todo este análise, non? Que co feito de que ao final
que un punto é suficiente ou non é suficiente. Non sei, é o que temos. E analizando todo isto, creo que con todo este tipo de partido, creo que o meu equipo estuvo a un nivel moi alto, creo que cando se puxo por debaixo no marcador dou un paso adiante, ou incluso futbolistas que diron un paso adiante para bueno, todo ese bagaje ofensivo que tuvemos. Creo que a reacción de Riazor foi espectacular co equipo e creo que se viviu un ambiente que, bueno, por lo menos desde os partidos que estuve eu non se vivira, digamos, esa comunión co equipo. E creo que iso é para estar satisfeitos e, sobre todo, como decía antes, non? Si me teño que deixar puntos, que sea así, non? Buscando o empate primeiro, a victoria despois, e que non o consigues, a seguir traballando para outro partido, non? Venga, a última aí. Dous cosiñas, unha que pretendías con Genro, tivo máis minutos que outros partidos, e se Diego tiña algún que outro problema, porque falou contigo un par de veces, e non sei se ten algún problema físico. Sí, Diego tiña unhas pequenas molestias que no principio non lle impedían, pero como tiña tarxeta tamén, buscamos un xogador que fixese esa función e que, Deni fai esa función e aparte que, que necesita tamén esos minutos para irse encontrando co equipo e era un momento adecuado e non queríamos baixar o ritmo, non queríamos que non houbera ninguna acción ninguna acción de transición na que Diego non puidese meter o pé ou que tuese esa situación e daquela, decidimos o cambio por Deni, non? Antes falabas de dar un paso adiante, espectacular esos minutos de Jeremai, cando está Jeremai encendido, encende a bancada e encende a todo o mundo, un xogador absolutamente diferencial. Quero que fale sobre Jeremai. E logo outra pregunta tamén, que se fai agora 9 días sin competir? Como se planifican esos días? Jeremai estuvo, creo que a un bo nivel, sobre todo neses minutos da segunda parte donde volcamos o xogo un pouco tamén, creo que Albarrán tiña tarxeta desde a primeira parte tamén, e tamén, Jeremai o sabía e tiñamos que insistir nesa banda, buscando esa profundidade aí. Creo que estuvo ben, non? Pero non só Jeremai, creo que varios xogadores que diron un paso ao frente e se botaron o equipo ás costas en xeral, non? Sobre todo porque creo que os esforzos que fixo Ximo, que fixo Mella e os esforzos no medio campo para ser capaces de defender a un equipo que cando rouba o balón ten capacidade, moita capacidade para telo, para escondelo, e que fóramos capaces de vixiar ben, de apretar as pérdidas, de apretar as pérdidas na segunda parte e ser capaces de recuperar durante creo que 15 ou 20 minutos, atacar de maneira constante con máis ou menos ocasións, que tuvemos algunhas ocasións, sí, pero sobre todo nesa intención, creo que o equipo dou un paso adiante. Eu con eso me vou satisfeito, non? O dos 9 días, para os que nos gusta o fútbol, ver fútbol este fin de semana, seguramente, desconectar o xusto, mañán adestramos e o martes volvemos a adestrar, co cual tampouco son 2 días libres que temos agora, e sobre todo preparar ben o partido do Castellón, que vai ser outro partido diferente, tamén con un reto importante para nós, e creo que o equipo creo que está dando un bo nivel, en eso estaremos, non? Vale. Veña, gracias.